antes de nada, moitísimas gracias a todas as persoas que estades hoxe aquí. Estamos especialmente contentas porque despois de todo o acontecido este ano co tema do COVID, tiñamos planificado dentro de Alexandre Bóveda un ciclo sobre temática de mulleres en diferentes ámbitos e tivemos que cancelar. Entón, bueno, na medida do posible, estamos intentando recuperar eso que tiñamos proxectado. Entón, bueno, unha das charlas que máis ganas pois era para nos bastante interesante e importante, porque sabemos que ademais Paula Tomé é unha muller que a xente lle ten moitas ganas de escoitar, pois era esta. Bueno, eso, agradecemento a Alexandre Bóveda, porque xa leva un tempo dando todo tipo de facilidades para que podamos desenvolver estas actividades, cedendo espacio, recursos, dando todo tipo de facilidades. Tamén, bueno, non sei se coñecedes o Clube de Lectura Feminista, que tamén xa imos pola segunda edición, tamén foi iniciativa de Alexandre Bóveda, en concreto de María Xosé Bravo, que tamén quero darlle as gracias por ser a impulsora de todo isto. Así que moitas grazas. E logo, por outra parte, a Paula Tomé, que é unha muller feminista, activista, que coñecí fai uns anos, coñecina na rúa, foi un descubrimento para mí ver que temáticas estaba abordando, sobre todo o que máis me chama a atención e máis admiro personalmente de Paula é que sendo unha muller con unha ideoloxía moi clara, ten esa parte humana que tan importante, esa cercanía, esa capacidade para unir a xente, eso non é tan fácil atopalo nas compañeiras dentro do feminismo, porque, bueno, tamén temos as nosas batallas, pero Paula ten sempre ese punto de conciliación que me parece admirable e moi necesario. Entón, bueno, Paula é activista feminista e tamén polos dereitos das persoas con diagnose psiquiátrica. Digamos que combina ambas cousas, non? Está como feminista, pero tamén eleva o feminismo os dereitos das persoas diagnosticadas con diagnose, que é a charla no que se va a centrar hoxe. Logo, por outra parte, ela tamén ten un máster en igualdade de xénero e tamén estudiou filoloxía, o cal ela comentábame que lle permitía de alguna forma darlle como unha visión máis global para entender o que é a diagnose, sí. Pero bueno, non me vou dilatar máis, o interesante é Paula, así que nada, que moitísimas gracias, Paula, que un placer, que sei que a xente que está aquí ten moitas ganas de escoitarte, aprender, e que que podamos sacar o máximo que ti podas darnos. Así que un aplauso para él. Despois tamén quero poñervos un vídeo de
Jackie Dillon, que é a presidenta da rede de persoas que escoitan voces en Inglaterra, para que veades como unha persoa con moita trayectoria no activismo en saúde mental, para que a escoitedes, porque ten unha perspectiva moi interesante, vale, a da rede de escoitadoras de voces. E despois, ao final, se nos queda tempo, non sei se vai dar tempo a tanto, se nos queda tempo ao fío que vai contar Jackie Dillon, porque Jackie Dillon e eu compartimos un diagnóstico moi bonito que é de esquizofrenia, non? Eu non vou para nada de diagnóstico, porque a mi diagnóstico me importa un bledo, así falando coloquialmente, a ela tamén me importa un bledo, pero sí que compartimos ese diagnóstico no sentido de que debido a unhas experiencias que tivemos en algún momento da nosa vida, pois temos esa etiqueta, digamos, non? E como o que supuxo, digamos, quitarnos esa etiqueta, non? E deixar de autopercibirnos a nós mesmas a través desa etiqueta, non? Que é un proceso importantísimo e que non todo o mundo pode facer, infelizmente, vale? Esa é tamén un dos obxectivos do activismo en saúde mental, é como podemos empoderarnos a pesar das etiquetas que nos poñen, a pesar das medicacións que nos intenten dar. Eu, por exemplo, non tomo medicación fai moitos anos, a pesar de que tive varias veces as experiencias que os psiquiatras denominan como psicóticas, pero sen tomar medicación fai 10 anos que non as teño, por lo tanto, sí que conseguí, digamos, liberarme tanto do peso do diagnóstico como do peso das experiencias, non? Pero claro, foi un traballo moi duro. Eu non quero falar moito da miña experiencia, porque como temos a Jackie, e é similar, vou facer así uns apuntamentos sobre eso, para completar un pouco o que vai dicir ela, pero como ela se está dicindo estupendamente, pois así o descanso, de acordo? Bueno, entón, podemos empezar, vou buscar aquí, que tanto que nos costou, non encontrar aquí, non este, pero non podo, esto sale na pantalla, problema, esto sale na pantalla. Bueno, pero se te ve, Paula. Sí. Pero se te ven as notas, pero non pasa nada. Non pasa nada, Paula. Se ven as notas. No se ven las notas. Nos vemos, pero ellos no. Vale. Bueno, pues sei, vou coller aquí as notas e podemos comentar un pouco, porque, non? O sea, me siguen grabando, non? Estades seguras? Sí. Sí, o que pasa que sale por detrás, Vale. o fondo é o documento. Bueno, pois entón, xa, de feito, xa podemos ver xuntas. Ledes ben? Sí. Bueno, eu partindo do título que lle puxen a esta charla, non? Dos conceptos do título, non? A saúde mental das mulleres ou como patologizar desigualdades. Entón, intento un pouco, vou concepto a concepto para que reflexionemos xuntas, non? Por exemplo, saúde, non? Que a saúde que entendemos como saúde, porque se vamos á definición da OMS, nos dice que é un estado, a saúde é un estado de completo benestar físico, mental e social, e non soamente a ausencia de afeccións e enfermidades. Quen ten agora mesmo un completo benestar físico, mental e social das que estamos aquí? Levantades a man, así as ustedes bueno, eu non estou mal, que cosa, pero vale, nestes momentos, e a ver mañá non estou, non? Agora mesmo estou aquí moi ben acompañada, non? E no estado no que estou agora, no estado de saúde no que estou agora, é moi bo, non? Pero de repente mañá teño un revés e xa non é tan bo, vale? Ou mañá, por que sexa, quedo sin curro e xa non é tan bo. Ou mañá, por que sexa, alguén que non quero pensar nisso, pero alguén marcha que non tiña que marcha definitivamente e tampouco é tan bo. Ou mañá sufre unha agresión sexual e entón xa non é tan bo, vale? O sea, que é algo como moi cambiante, non? Como moi que depende do que nos pase, non? Non é solamente algo así como non, que xa cheguei a nirvana da saúde, non? E xa está, por exemplo, non chegas a unha determinada posición na vida, non? Pues a nivel social, a nivel económico, xa estás ben, entón xa a tua saúde xa vai ser perfecta para sempre, non? Pues, non. Bueno, eso en relación á saúde. Despois, a palabra mental, non? Que conceptos ou capacidades ou experiencias asociamos á saúde mental? E aquí puxen eu, como se baixa isto aquí? Aquí puxen eu unha serie de non baixo, non sei baixar. Vale, sí. Sí. Que se baixar? Entón é aquí. Pero hai un ratón. Así? O ratón sei usar, creo. Non me daba conta que era un ratón. Tanto streaming, e al final esto. Bueno, fixádemos, porque seguramente, e vos quería pedir, se vos ocurra
intelecto, non? De feito, se unha persoa se lle considera que non é moi inteligente, xa lle unha etiqueta de discapacidade intelectual, non? As emocións, tanto o recoñecemento como as gestionamos. As cosmovisións, é dicir, como interpreto o mundo, como ou que son nese mundo e con que valores me estou xulgando. Isto de con que valores me estou xulgando é importantísimo para a saúde mental, porque a veces nos pasan cosas ou temos a autopercepción de nós e o que nos pasa é que nos estamos xulgando con valores que non sabemos se son nosos ou son inducidos, vale? De acordo? Entón, non, é que estou non sei, imaginade, se me ocurre coa imaxe física, non? Por exemplo, é que son fea, bueno, son fea desde que punto de vista, non? Ou é que me sinto culpable, xa, pero iso da culpa de onde ven, non? Que tipo de emoción é esa da culpa, non? De onde che ven, entón, estar revisando un pouco de que cosmovisións veñen os valores cos que me estou xulgando, o que me pasa e o que vivo, non? O sea, o que fago, perdón. Despois temos tamén en relación coa cosmovisión, está tamén a cuestión de como interpreto o que me pasa, no sentido de, cando tes, por exemplo, unha psicose, estás interpretando dunha determinada maneira as experiencias que estás tendo, que seguramente non ten nada que ver coa maneira, digamos, mayoritaria de interpretar iso. Despois, ten que ver tamén a saúde mental, ten que ver tamén coa imaginación. De feito, en Japón había unha proposta de sustituir o termo esquizofrenia por trastorno de imaginación, non? Hai un componente aí, unha psicose que é a imaginación. A sociabilidade tamén, non? Como nos desenvolvemos na sociabilidade, que problemas nos dá eso, non? Porque unha persoa que é moi tímida, pois pode pasar realmente mal na vida e ter períodos de saúde mental, onde a súa saúde mental está deteriorada porque non é capaz de establecer vínculos de calidade, por exemplo, debido a esa timidez. A sexualidade tamén, bueno, a sexualidade xa non me vou parar porque xa nos imaginamos, aí hai de todo na sexualidade, na concentración, no sono, no estrés, no nerviosismo, nas adiccións, xa fixámonos, non? Que o completo que é todo isto. E acabo aquí dicindo que as persoas que máis saben de saúde mental, sexa o que sexa isto, porque sabemos que non está moi claro que é a saúde mental, son as que non a teñen. Por qué? Porque son as que máis reflexionan sobre iso. Vale? As persoas que teñen problemas de saúde mental son as que máis reflexionan sobre o que significa a saúde mental e son as que máis voltas lle dan a cada minucia que pasa en relación con iso. Vale? E bueno, a definición da OMS, que é supercapitalista, no meu entender, a saúde mental é un estado de bienestar no que a persoa é consciente das súas capacidades, pode afrontar as tensións normais da vida, normal, todo, as tensións que nos somete, todo normal, pode traballar de forma fructífera e facer unha contribución á súa comunidade, onde lle queda tempo, non menciona o traballo reproductivo de cuidados, que se supón que tens que facer tamén de forma fructífera e afrontar as súas tensións normais, non? Despois, en canto a palabra mulleres do título, hai como dúas visións así contrapostas en relación ao tema da saúde mental, que son como dous polos, non? E que todos nos movemos un pouco aí onde podemos esos polos, non? Que é a superwoman, que é esta muller que fai todo isto que di arriba, fai todo o que di a OMS, non? Entón pode con todo e nunca se queixa de nada, e entón traballa, toda dos fillos, está sempre guapa, non? Que é un pouco unha idealización, non? E despois, no outro lado do polo, está a muller discapacitada, non? Se pensamos a categoría muller como sinónimo de discapacitada, no sentido de que así se pensou históricamente, non? As mulleres sempre se consideraron menos algo que os homens, menos listas, non tiñan alma, menos capaces para desempeñar tarefas de liderazgo, menos algo sempre, non? En relación, o sea, o patrón era home e as mulleres sempre tiñamos algunha carencia, non? En relación ao patrón home, non? Entón, bueno, se pensamos eso, que as mulleres durante moitos anos a ser muller foi sinónimo de ter algunha discapacidade, pois todo vai encaixando, non? Para ir pensando sobre a saúde mental das mulleres, non? Que non é... Bueno, isto vou pasarse un pouco por encima, non vou ler todo, vale? Agustina Palacios é unha investigadora da activista da discapacidade que fala de tres modelos, non? De tres modelos de comprensión da discapacidade que se foron sustituindo uns a outros históricamente. O primeiro modelo é o da prescindencia, é dicir, considerar que eran persoas con pouco valor, as que literalmente se podía prescindir delas a nivel social, incluso exterminadas porque non pasaba nada, non? Isto que
resurdiu con outra cara durante os fascismos do século XX, onde o holocausto nazi, ¿no? Pues, todos sabemos que foi exterminada mayoritariamente persoas da cultura xudea, da religión xudea, pero en realidad o holocausto empezou coas persoas con discapacidade, porque foron as primeiras persoas que se consideraron prescindibles por non ser productivas, etcétera, etcétera. Pero esta consideración de que non somos que hai persoas que non son productivas, que valen menos, pode afectar tamén aos nenos que non poden traballar, pode afectar tamén ás persoas maiores que non poden traballar, é dicir, todo aquilo que saia do productivo, non? Do que o sistema pode utilizar, de alguma maneira entra nesta outra categoría, non? Que pode ser a de muller, que pode ser a de persoa con discapacidade, é dicir, que non sei se me está seguindo, non? Como hai unha especie de aquí o top, non? O patrón oro, que chamo ben, que é o home branco, non? Veo que está todo no rego, que acumula todos os privilexios, non? E despois está todo o que non é iso, non? Entón, todo o que non é iso, no fondo, hai algo de percepción de discapacidade en todo iso, verdad? Porque a capacidade ten que ver con productivo e a capacidade ten que ver con valores para desenvolverse no sistema que estamos, que é o capitalismo, de acordo? Na medida en que xa estás un pouco fora, xa podes entrar simbólicamente na categoría de discapacidade, vale? Por lo tanto, este concepto non é só non nos vale só para falar de mulleres, sino nos vale tamén para falar de outras persoas que non son vistas ou leídas como mulleres e que poden estar tamén, vale? Ou que non se sienten mulleres e que poden estar tamén aí, vale? Entón, despois, a este modelo de prescindencia lle sigue o modelo social, que é un pouco máis, digamos, moderno, non? É o seguinte, que é o modelo médico. Entón, claro, chega a ciencia, hai máis ou menos a partir da ilustración, non? O método científico, século XIX, chega a ciencia e entón a ciencia que di? Bueno, a ver, estas persoas non é que prescindamos delas, non é que non valgan para nada, pero si as temos que arreglar, están defectuosas, non? O sea, nós como o aparato médico, o estamento médico, entón, pois é que se chama por isto o modelo médico rehabilitador, de acordo? Bueno, eu o digo así coloquialmente, para un pouco máis rápido, pero tedes aquí así escrito un bonito, vale? Se queredes profundizar. Despois, se queredes, paso isto é como un resumo do traballo de fin de máster. Bueno, entón, pasamos ao modelo médico rehabilitador, é dicir, as persoas con discapacidade xa poden facer algo na medida en que veñan os médicos aí a arreglar as tuberías, non? Para normalizalas, non? Para convertirlas o máis parecido posible en persoas como persoas productivas. Despois, por último, despois deste modelo médico rehabilitador, o terceiro modelo, o modelo social, que xa é social, xa son un pouco mellor, verdad? Que nos relaxamos un pouco, non? Xa o entendemento da discapacidade como algo non só médico, non? Sino algo tamén social. Entón, isto chega cando chega cos activismos das persoas con discapacidade, non? Cando empeza a sonar ben é porque as propias persoas son protagonistas, non? Empezan a falar da súa problemática, da súa circunstancia, empezan a poñérselas en valor como colectivo, vale? Entón, aquí chega o modelo social. O modelo social empeza a falar ben nos anos 60, 70, ao fío dos movimentos civis dos anos 60, o que pasa é que sempre un pouco máis con menos forza, non? Pois que o movimento feminista, o que o movimento LGTB, o que o movimento pola igualdade racial, digamos. Entón, pois eso, vai un pouco máis a rebufo, pero finalmente no ano 2006 se consigue que haxa unha convención a nivel internacional, unha gran convención de dereitos humanos, que é a Convención da ONU dos Dereitos das Persoas con Discapacidade, que é un hito, realmente un hito, porque despois de todo o que vos contei, despois de todo este panorama, pues de repente hai unha convención específica que di que as persoas con discapacidade son igual que as demais, o sea, que din que somos persoas, non? De repente ven un papel, por fin xa decidiron que somos persoas e montaron aí unha declaración de dereitos humanos para decir que bueno, sí, nos aceptamos como persoas como as demais. Claro, eso foi no 2006, vale? Na ONU, en Nova York. Despois no 2008, o país en que estamos, o Estado español, asinou, como era vinculante, asinou e se comprometeu a facer modificacións normativas e legislativas para adaptar esa convención ás leis do país, non? A todo isto estamos no 2020. Se fixeron algunhas e outras están pendentes de facer. Inda este ano, o ano pasado, se permitiu o sufraxo universal, vale, porque estamos falando de que había persoas que non tiñan, o sea, parece que estábamos nun país supermoderno, con sufraxo universal, pero non, porque as persoas que estaban incapacitadas judicialmente, fose temporalmente por estar ingresadas de forma involuntaria ou fose permanente
antes, no, harta de vino. Bueno, vale, seguimos. Entón, ao fío destes activismos, ¿no? Destes activismos de dereitos civis das persoas con discapacidade, chegamos a como se xuntan esos activismos cos activismos feministas, ¿no? Entón, que pasa cando se xunta o activismo da discapacidade co activismo feminista? Pois que empezan a afondarse, se empeza a afondar en conceptos. Aquí se que vou ler algo así por encima, bueno, que falan máis alá de aspectos como os nesgos de xénero, é dicir, se nunha investigación se está sesgando, se están facendo nesgos de xénero ou non, falar do que vos falaba antes da discapacitación histórica das mulleres en xeral, ou da discriminación ou da opresión que sofren as mulleres con discapacidade, máis alá disso, o que fan é problematizar e politizar, é dicir, coller asuntos e convertilos en asuntos de reflexión filosófica, asuntos moi importantes, que teñen que ver co cuidado, cos cuidados, que teñen que ver co corpo, non? Porque claro, imaginade, ¿no? Pues que teñen que ver coa mente, que teñen que ver co concepto de racionalidade, co concepto de inteligencia, co concepto o sea, quen é quen neste xogo, ¿no? E como deixas de ser alguén porque se consideran que a tua inteligencia é menor, e como miden esa inteligencia, ¿no? En base a uns coeficientes de inteligencia que din que ti estás uns puntos por debaixo da media. Vale, en principio non parece moi importante, ¿no? Que ti estes, hagas un test supostamente científico, ¿no? Un test, digamos, pues, con uns criterios científicos e que des unha puntuación X, non pasa nada, pero que pasa? Que despois, unha vez que das esa puntuación menor, ese papel pode conculcarte dereitos civis, vale? Pode supoñer unha institucionalización de por vida, pode supoñer que non teñas dereito a voto, pode supoñer que non poidas contraer matrimonio, pode supoñer que se te considere como un menor de edad e, por lo tanto, non poidas ter relacións sexuais. O sea, unha serie hai unha serie aí de condicionamentos que van unidos ao feito de que ti en ese test tes un número ou des outro, vale? Que non é ninguna broma, de acordo? Bueno, vale. En relación a... Ratón, teño un ratón. Vale, isto do coeficiente. Isto é interesante. Chama a atención, porque isto foi unha investigación dunha autora que fixo un traballo de campo nunha institución de persoas con discapacidade intelectual, así chamada, e chama a atención a esta autora o feito de que, independentemente das causas que desde os discursos médicos se sinalen para este diagnóstico, que poden ir desde lesións orgánicas, causas genéticas, pasando por carencias afectivas, maltrato, contaminación ambiental, independentemente da causa, tanto os textos das historias clínicas como os relatos dos profesionais entrevistados coinciden en sinalar o carácter crónico e irreversible do cuadro. É dicir, no momento en que te planta un diagnóstico de que eres máis cortito, máis cortita, dito así cariñosamente entre nós, ¿no? Aí xa podes, o sea, xa van che considerar crónico, o igual que se te coloca unha etiqueta de esquizofrenia, vale? Tamén van considerar que ti xa te vas a quedar así, que aquilo é unha enfermedade crónica incapacitable e curable, e que ti xa nunca máis vas a deixar de ser iso, ¿no? A prova de que pode ser de outra maneira está aquí, vale? Non son a única persoa, de acordo? Durante moitos anos se siguen escoitando de que tienes unha excepción, non, mira, perdona, que ti non coñeces a xente que non vai a ver, o sea, deixa de ir a ver que xa non as coñeces. O sea, os psiquiatras a xente que xa non deixa de visitalos porque se arregla de outra maneira, eles xa non chegan a verlos, entón, claro, somos como seres inexistentes, non? Eles só ven os que van ali a seguir tomando o que les dan. Respetable, todos, que eu non me estou metendo para xente que toma medicación ni nada, que eu tamén a tomei, e coñezo a moitas persoas que a toman, e simplemente que eu decidí facelo de outra maneira, vale? E entón, todo é legítimo. O que pasa que sí que é verdad que se canto máis estás en contacto coa institución médica nese sentido, pois máis risco tes de que o discurso médico sobre o que ti tes, sobre o que ti eres polo feito de ter ese diagnóstico, te empape máis, que te condicione máis a vida, vale? Iso sí que é certo, de acordo? Bueno, despois, bueno, iso, que unha vez que te ponen o cartel de menos inteligente, mirad esta cita, tenemos unas citas. Vale. A inteligencia se caracteriza precisamente polo contrario das descripcións diagnósticas. A inteligencia caracterízase polo abstracto e non o concreto, polo adulto e non o pueril, polo rápido e non o lento, pola fortaleza e non a debilidade, pola creación e non a repetición,
altruismo, pola autonomía e non pola dependencia. E despois vemos esta outra, unha descripción dunha persoa con discapacidade intelectual. Un ser biolóxicamente imperfecto, gobernado polas súas paixóns, máis perto do instinto que do especificamente humano, incapaz de trazos de racionalidade universal e abstracta que lle permitirían ser un suxeito ético. Cantas veces dixeron todo isto das mulleres? Ao longo dos séculos. Porque as que foi como empecé un pouco esta sí? Entón, como a nosa xa lles escapamos un pouco do rego, non? Xa non nos poden considerar globalmente como seres discapacitados, pero as persoas que todavía dan as persoas que todavía dan eses datos, non? Nos test de coeficiente intelectual, ainda están en risco, non? De que se lles considere todo isto. E despois que a medida que vas descendendo pola escala intelectual, pois esa falta de inteligencia vai despoxando a portadora da carencia de atributos valorados do androcentrismo. De acordo? Porque somos os valores androcéntricos e patriarcais os que se están poñendo contra o que se supón que non ten, esas carencias que non teñen as persoas que teñen X diagnósticos, vale? Sempre é en relación a ese suxeito blanco, hetero, etcétera, etcétera, que como patrón ouro e todo o demais está como intentando chegar aí, non? Como non dando a talla, vale? Non dando a talla dese patrón ouro. Por suposto, un home con discapacidade intelectual deixa de ser ese patrón ouro, vale? Un home con unha discapacidade pode ter os seus comportamentos machistas, tamén, por suposto, igual que calquer persoa, pero quero dicir que dunha maneira, non sei como decirlo, filosófico de lugar no mundo, xa está sendo menos home, porque xa está máis nestas carencias, vale? Por lo tanto, os feminismos da discapacidade falan, os estudios feministas da discapacidade falan das mulleres, pero tamén falan de todas aquelas persoas que non sendo mulleres que están tamén, vale? Quer dizer, é unha teoría emancipadora para unha gran cantidade de poboación, vale? Non só as mulleres, é dicir, iso sae desde o feminismo da discapacidade, vale? Que cando as feministas nos poñemos a estudiar algo, todo bien, o sea, hurgamos aí ata que sae. Vale, bueno, esto de verdad que non me quero extender moito porque non me quería poñer moi académica, non sei, mira, son que máis podo, como vamos de hora? Son 85, o documental dura 20 minutos, ¿no? Media hora. Llevamos 30 minutos. Vale. Bueno, entón, bueno, aquí fala, en esta cita larga, fala de que sería moi interesante, bueno, resumo o que xa tenemos, fala de que sería moi interesante ter unhas políticas de identidade positiva, no, da discapacidade, como as teñen, como as hai no movimento queer, no? Vale, entón, eu, a nivel personal, por suposto, que son a primeira que digo que eu soy unha loca, e incluso ligando el tinte, sobre o casco, la nada, soy unha loca empoderada, vale, despois, que es eso? Non sei, busca en internet. Despois escrito, é unha broma para facer un exemplo, no, práctico sobre as identidades en positivo, de acordo? Que se pode xogar con iso, no? Tamén para no? Todo é política, no? Podemos xogar con todo. Bueno, vale, seguimos. Entón, esto xa o comentei un pouco, vale, aquí, non sei se coñecedes a Iris Marion Young, filósofa feminista Iris Marion Young, que fixe un libro que se chama A xustiza e a política da diferencia, e o que define moi ben esta muller neste libro é o que le chama as 5 caras da opresión, vale? Porque cando mudamos o enfoque desde o modelo médico rehabilitador ao modelo social, o que nos encontramos é que hai unha parte da discapacidade, a chamada discapacidade ou diversidade funcional, que pode ser algún impedimento físico ou psíquico, non? Para facer algo, pois moverse en unha cadeira de rodas, ou non ter unha boa visión, ou non ter unha boa sociabilidade, etcétera, pero que despois, esa é unha parte pequena, despois a outra parte xigante, que é como a sociedade non nos está deixando ser de todo debido a ese impedimento, non? A diferencia entre impedimento e discapacidade. O impedimento é esa característica individual pola que a ti te tilda de discapacitada, e a discapacidade é todo o que pasa despois, vale? Todo o que pasa despois, unha vez que estás na sociedade, é dicir, todas as barreiras, todos os estigmas, todos os considerarte menos, que non te acepten os traballos, o sea, todo eso, todo o que ven despois, eso é a discapacidade, vale? Bueno, según
estas visións, non, activistas. Entón, ao desplazar o foco do médico ao social, o que aparece é a opresión, porque todo eso que non te deixa ser como os demais, todo eso que non te deixa que te consideren como máis, todo eso é opresión, vale? E a opresión, según Iris Marion Young, ten 5 caras, que son a explotación laboral, esa é común a todo o capitalismo, pero que se ceba coas persoas con discapacidade. Eu estou usando moito de discapacidade porque é máis rápido, vale? máis rápido de decir que decir moitas veces diversidade funcional, pero estou totalmente a favor de que a xente non quera utilizar o termo discapacidade e quera utilizar diversidade funcional, de acordo? Eu, agora tamén, como estou falando como concepto político-social, vale? Non estou chamando a ninguén discapacitado, non vai de isto, vale? Que me entendan, que senón eu sería a primeira, vale? En estar, digamos, subrayada por iso. Bueno, entón sería a explotación laboral, a marxinación, que é unha das máis perigosas. Cando eu mencione todas estas 5 caras de opresión, pensade en calquer colectivo oprimido. Vale, non son as persoas con discapacidade, pensade nas mulleres, pensade nas persoas racializadas, pensade nas persoas trans, pensade nas persoas LGTBs, entón non son trans, vale, pensade en calquer colectivo que este sufrindo opresións e pensade se esa opresión xeral non lle afecta a problemas para encontrar traballo ou encontralo en según que condicións, problemas para marginalización, é dicir, non ser aceptados, vale? Marginalización, carencia de poder. O sea, a marginalización é cando, bueno, eso, que hasta o sistema de traballo non pode nin quere usar, non? Que son as que terminan baixando, digamos, escalóns na exclusión e son as que moitas veces pues, poden terminar nas situacións máis perigosas para elas, vale? De maior exclusión. Despois, a carencia de poder, referida ao poder como riqueza material, pero tamén como capacidade de decisión. A carencia de poder sofren as persoas sobre as que se exerce poder, pero sen que estas o exerzan, vale? E ten que ver con unha determinada posición na división de traballo, que ten como consecuencia pouca ou ninguna autonomía laboral, poucas oportunidades para exercer a creatividade e aportar criterios propios, falta de coñecementos técnicos ou dificultades para expresarse en ambientes políticos, burocráticos, etc. E todo isto vai ligado á falta de autoridade e respectabilidade como consecuencia desta carencia de poder, así como exclusión de contextos de cooperación e moitas actividades producidas e recoñecidas. Despois, o imperialismo cultural. O imperialismo cultural é cando todas as representacións que se fan, vale, eu me poño agora como persoa que estou dentro deste colectivo das persoas discapacitadas, entón todas as representacións culturais que hai sobre o meu colectivo están feitas desde a mirada da cultura dominante, vale? É dicir, non hai ninguna loca empoderada facendo cine e contando historias de locas empoderadas, vale? O que veixo no cine, bueno, que os pasa as mulleres, non? Tamén a representación das mulleres, a representación das persoas racializadas que sempre son as que rouban, as que... Vale, pues todo isto é o imperialismo cultural, vale? Que se aplica tamén a todos os colectivos. No caso concreto da discapacidade, no imperialismo cultural nos afecta porque hai como dúas visións, dous relatos que se fan sobre nós. Hai un relato que é o da traxedia personal. Este é persoa sin discapacidade, persoa na cultura dominante. Ai, pobre, es que yo, si me pasara a mí, bueno, eso tiene que ser, eso, bueno, non me quiero imaginar, perdón que paso castelano, non me quiero ni imaginar si me pasase a mí, eso tiene que ser durísimo, que horror, la vida de esa persona debe ser un infierno, etcétera, etcétera, vale, segundo relatos, claro, y estás intentando tener vida normal, a ver, en malos momentos, vale, pero igual algunos outros non pasan de repetir, non sei, que dicir, pero é un relato, vale, é unha historia que se construe, e a outra historia que se construe é a da superación persoal. Superman, Superwoman, non? A persoa con discapacidade que consigue enfrentar todas as súas barreiras e portarse como se non tivera ninguna discapacidade, unha persoa que de repente corre e que falta unha perna, non? Porque, bueno, todas estas historias dos paralímpicos, todo o respeto aos paralímpicos, me refiro ao relato que se fai sobre eles, non a eles en concreto, vale? Sempre todo o que faga con humor, sempre no tedes que entender neste contexto de relatos. Entón, claro, se navegas entre unha parte da sociedade que te di, ou unha parte
te din que tu vida é unha merda e outra parte que te din que tens que mirar para eses que fan igual que se non tiveran nada. Entón, ti que estás no medio, dis, pero non son ni así, ni así. O sea, entón, que me falta? Me faltan relatos feitos por nós, faltan relatos feitos por nós, ¿no? Vale. Todo este rollo sobre a que vos soltei era sobre a imperialismo cultural, pero me pasei. Despois outra cara, explotación laboral, marginalización, carencia de poder, imperialismo cultural e violencia. Non me vou deter na violencia porque a violencia sistémica que se exerce contra un colectivo determinado por o feito de pertencer a ese colectivo, pois tristemente é a mesma que vemos no machismo, na LGTB-fobia, etc. ¿No? O sea, atacar a persoas, sin que o fagan persoas individuais, é violencia sistémica porque está baseada nun sistema de valores que está promovendo eso, que está dando impunidade a esa violencia, etc. Así que non me vou deter moito, vale? Porque isto xa nos resulta coñecido, ¿sí? Bueno, entón, estábamos co título, vale? Repasamos saúde mental, mulleres, que máis era? Patoloxización, eso, a saúde mental das mulleres ou como patologizar as desigualdades, vale? Entón, vamos coa palabra patologización, que é moi bonita. Moi bonita, a patologización é así un pouco de retráctica, vale? A patologización é o deporte ideolóxico preferido do capitalismo para eludir as súas responsabilidades como sistema económico e político que enferma, exclúe, oprime, empobrece, deixa morrer. Aquí ven moi ben o concepto de necropolítica de Clara Valverde. Deixa morrer ou directamente mata. Poderíamos decir que o patriarcado é o seu brazo social interiorizado de diferentes formas nos nosos corpos, que tamén mata e agrede de diferentes formas, como infelizmente sabemos. Entón, cando alguén enferma da cabeza, que todas as comillas, debido a todo este cúmulo de opresións de todo tipo, o capitalismo vai nos decir que o noso cerebro é o que enferma, que as causas son biolóxicas e que non nos preocupemos porque o propio sistema que nos enferma xa nos vai vender as pastillas para curar, ¿no? Que non curan nada, tampouco nos matan, ¿no? O sea, ni nos curan ni nos matan, ¿no? Teñen aí como, bueno, con la palita, ahora dito, la palita, claro, no. Espera, esto non ten nada que ver con Vox, non se activa nada. Falo desde outro lado, pero xa me entendedes, verdad? Pues hai uns dineriños, uns pastilliños, e aí sai, ¿no? Sí, a ver, que se non lle pon humor, tanto máis. Coa retranca todo chega moi rápido. Bueno, vale. Bueno, aquí hai un rollo aquí sobre a antropoloxía médica e sobre o poder do diagnóstico, que se acepta o diagnóstico, se asume como unha palabra rica en objetividade, que está legitimada científicamente, que se acepta como identificadora de enfermedade, bla, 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 pero aquí venía algo interesante. Como, por exemplo, este crecente consenso facilita a expansión de xurisdicción médica, é dicir, que o poder que ten a medicina, para tamén xulgar alteracións que xa non son estrictamente biolóxicas, como, por exemplo, os estados psicolóxicos anormais, como a loucura, ou certas conductas sexuais que están sometidas a unha crecente medicalización. A desviación da normalidade non presenta cualidades propias fixas e universais, senón que é unha atribución, polo que o eixo de análise da mesma debe pasar por aquel que a construe, nos mesmos. Isto último, perdonado, pero non o entendí. Está moi pequena letra e eu estou xa como un pouco así. E agora non me... Ahora mesmo se me acaba de ir... Bueno, claro, así que te digan que eres anormal é unha atribución. Non tanto, e non eres como eres. A normalidade é outra cosa que está fora de ti coa que se te compara, non? Por tanto, é unha atribución que che fan, non é nada científico. A ti non te poden decir científicamente que eres normal. Vale, non hai un método científico que diga que alguén é normal. Existe unha cosa que é a estadística, que o que fai é manexar datos de realidades que están fora da estadística, vale, pero a estadística non construye nada, a normalidade non existe, máis que máis que como a distancia que hai en relación a un cuento chino, perdón, non teño nada contra os chinos. Teño que moderar, porque non se va a cosa, non quero que se vale. Vale, entón, problemas coa patologización que na vida das persoas, non? A hipermedicalización, é dicir, que te mediquen demais e eso nunca é boa idea. A roubo da linguaxe, polo tanto, a experiencia que nomeaba esa linguaxe. Ahora si vamos a coñer o vídeo de Jackie, o digo así rápido. Coerción e violencia institucional.
a ONU, ese grupo comunista peligroso que hai, a ONU acaba de decir que o modelo biomédico, é dicir, de entender todo isto que nos pasa como enfermedades mentais, enfermedades do cerebros averiados, que hai que tratar con pastillas, que son crónicas, que son entidades biolóxicas reais, etc, etc. A ONU acaba de decir que eso non vai a ningún lado, que a ver se deixamos de contar ese conto, porque a xente non lle está axudando nada ese conto e a xente non está mellorando e iso é todo unha patraña e non ten ninguna base científica. Eso había a ONU, porque a maioría dos psiquiatras e das facultades, verdad, Ana, que estás aí siguen co rollo, co mesmo rollo, ¿no? Ahora chaman guío psicosocial, pero aí apretan o guío todo o rato, ¿no? Vale, despois, que máis? Bueno, hai aquí unha serie de colectivos que teño aquí que están loitando contra a violencia institucional, que no caso da psiquiatría o máis sangrante é as contencións mecánicas, ¿sí? Que está morrendo xente, o sea, morreu unha rapaza nas Asturias de 26 anos no medio dunha contención mecánica, morreu un rapaz nun centro de menores no medio dunha contención mecánica, o sea, que cuidadito, que son a contención mecánica non ten nada de terapéutica, vale? É unha medida de seguridade, non hai ningún beneficio terapéutico demostrado, non é un tratamento, de acordo? A contención mecánica é un horror evitable, vale? E é un horror evitable e a prova é que hai países onde se prohibiu e a xente traballa normal, non? O sea, non apareceron psiquiatras colgados dos pabellóns de psiquiatría porque non deixaron de utilizar a contención mecánica. É máis, disminuiu a violencia, vale? Cando se deixa de utilizar a contención mecánica, baixa a violencia ambiental, baixa a violencia, a suposta violencia dos pacientes contra, porque claro, se a ti te veñen a conter, igual te pos un pouco nerviosa, igual, claro, intentas zafarte, igual non intentas zafarte, pois pegas algo, vais echar forza contra alguén, non? Entón, claro, baixa esa práctica e baixa en xeral a agresividade, non? Nas plantas de psiquiatría. E, bueno, esos colectivos, Estilo Común, o Movimento Galego de Saúde Mental, Yerba Buena en Asturias, Federación Veus en Cataluña, Primeira Persona en Andalucía, os grupos de escoitas de voces que están por todas partes, por todo o país, os grupos de apoio mutuo de saúde mental tamén. Despois, outro problema da patologización é que toda esa violencia institucional, nos casos de traumas, que hai un montón de cuestións que teñen que ver, que teñen como origen un trauma, ¿no? moitos problemas de saúde mental, que poden ser un trauma engadido, ¿no? Se ti vas a un sitio a que te curen e en lugar de curar que te atan e viñas con traumas, a tes dous, vale? Sí, porque te tes que, imagínate, te tes que recompoñer do trauma 1 e do trauma 2 onde te iban a curar. Despois a cronificación e despois a marginalización. Un exemplo, este dato é antigo, non sei como estarán, pero un 85% de desemprego na poboación con discapacidades psiquiátricas, vale? 85% de desemprego. Sí, porque en teoría tú con la medicación no eres peligroso y tú con la medicación llevas una vida normal, pero entón de onde ven toda esa tasa de desemprego, vale? Bueno, aquí puse unha cosa moi pequeniña, porque isto que parecía que iba a ser o centro da charla, ¿verdad? Parecía que iba a falar resto, pero non, porque non fai falta. Non fai falta. Xa falei dixe moitas cousas, non fai falta, pero sí, vamos a ir a palabra desigualdades, non? E entón, pois aquí podedes completar con o que queirades, que é enumerar as extensións que o conglomerado capitalismo patriarcado impón ás mulleres, pois a doble xornada, a violencia sexual, a falta de recoñecemento, traballo non remunerado, non valorado socialmente, a violencia estética, a violencia obstétrica, a precariedade, a acoso laboral, despidos de mulleres embarazadas ou dificultades para promocionar laboralmente, carga mental de traballo, etc, etc, etc. Puxen algunhas, porque pero se nos ocurren 10 máis. Non? Esto é un de Vox e flip. No, non existe nada de eso. Bueno, vamos co vídeo, vale, así tamén nos descanso un pouco. Apagamos, despois se me dá tempo, os conto algo da psicosis, se non xa non. Os contarei tomando algo. A ver. So the main task of the Hearing Voices Network in England is to promote a different way of thinking and helping people who hear voices. So it's a charity that's been established for about 25 years in England, and of course the main way to work with people who hear voices is to see those experiences as an illness. And mostly people have been given very powerful medications
to try and suppress voices. But many people both with their own experiences of voices and professionals who were working with them, felt that those approaches weren't very helpful. So the Hearing Voices Network in England is really trying to promote more hopeful, more optimistic ways of helping people. And a lot of that work happens in collaboration with forward-thinking professionals. So we work with psychiatrists, we work with psychologists, social workers, different kinds of therapists, nurses, and of course many of those people in their traditional training were taught that these experiences are an illness. But lots of people didn't necessarily believe that, and also in their work with people saw the limits of just medicating people, saw that people who were just medicated and were not encouraged to talk about their experiences got really fat, were very tired, were not motivated to think about their experiences because nobody was encouraging them. So I think part of the success of the work has been about professionals of all different backgrounds working with us to try and change things. The traditional way of describing these experiences is very much using illness language, symptoms, medical language. And one of the, I think, important things about the Hearing Voices Network is to reclaim the language. So we talk about hearing voices, which describes the subjective experience rather than the objective, looking at somebody through a very kind of medical lens. And so we try and use ordinary language because it's less frightening, it's more empowering. And I think language changes the way we think about ourselves. So I think the language we use is really, really important. The other thing about the language is that often within psychiatry, the language reduces people to a set of symptoms and a set of problems and doesn't recognise how creative people are, how brave people are, and what horrible things may have happened to the person. So we try and use language that is respectful and celebrates people's courage and their creativity to survive terrible experiences. Well, I guess the first thing is to acknowledge it's real, because many people who end up in a psychiatric hospital, traditionally they've been told they're not real, ignore them, pretend they're not there, take your medication, and that makes you feel more crazy. So I think the first thing is just to say, it's real. It's real and it's happening. And how is that for you? How does that feel for you? What impact does that have on your life? And I think that, as a first step, is really, really important, just the acknowledgement of the reality of people's experiences. We also try and give hopeful messages to people that many people have these experiences, that many people have these experiences and just live ordinary lives, get on with their lives. We also try and help people to link their voice hearing experiences to things that may have happened in their lives. So to start actually listening to the voices, start thinking about what are the things that the voices are saying, do these connect to important relationships, to experiences that may have happened in the past that need to be discussed and explored. And I guess the kind of ultimate aim is to help people to
improve their relationship with their voices. So it's not about getting rid of the voices. I began working with my voices over 20 years ago, and I still hear voices all the time, and they are my friends. They make me laugh. They know me better than anyone else. They are wise. They give me good advice. But that came after lots of work with them and understanding their pain and building better relationships. Does that make sense? Yeah. So voices can appear suddenly in someone's life, often after an overwhelming experience, a traumatic experience, and often if the person feels very alone. I think a combination of feeling overwhelmed and maybe ashamed and isolated, very powerful things that can lead to somebody starting to hear voices. Some people begin hearing voices when they're very small. I was a small child, so my voices have been there for most of my life. Whereas I've met people and their voices may come when they're 10, 20, 30. So it can happen at any time, but it is common when people are quite young too. So the reason why some people may have experienced a trauma and not hear voices and other people do, what the research is currently saying is often that's because their experiences have been more extreme. So within research they talk about a dose response. So the more bad things, the earlier, the more frequent, all of those things will increase the chances that you will go on and have these experiences. And I think one of the so for example, there's quite a lot of research looking at the impact of something like childhood sexual abuse, which there seems to be quite a powerful link for some people between their experiences of childhood sexual abuse and then going on and hearing voices. And again, what the research says is that often those experiences happened earlier. It may have happened more frequently. There may have been multiple kinds of trauma. And I think often the isolation and not being able to talk, there's quite a lot of powerful research that shows that children who are sexually abused, who are believed, who are supported, can recover really, really well. So the problem is often about being silenced, I think. That seems to be one of the mechanisms maybe where people then go on and begin to hear voices. So some people are curious about why is it if you work with your trauma, do the voices continue? As far as I'm concerned, voices are not an illness. One of the problems is that psychiatry has made voices a symptom of an illness. Before psychiatry, voices were part of the human experience. And in many parts of the world, voices are seen as gift, or just ordinary, just a part of being human. So for me, it's not a problem to continue to hear voices. It enriches my life, and I don't see it as something to feel ashamed of or a problem. I see it as a gift, that I have capacities that maybe other people don't. So for me, it's not, the work isn't about getting rid of the voices. That doesn't equal health or healing. It's about changing the relationship with the voices so that they enhance your life, they make your life better, rather than being frightening or upsetting. Or often voices are just trying to tell the person about experiences and difficulties in their past that they need to attend to. The Official Psychiatric Network, the work that I do is actually trying to help them change their thinking about these approaches.
And often when I go to very medical conferences, and there may be 200 psychiatrists, initially it's, but then once I start speaking, because I know a lot about this stuff, and many of them may have been psychiatrists for 10, 20, 30 years, but many of them will just have been given medication and are quite scared of people's experiences and don't feel very confident in speaking to people about their experiences. Whereas my work has been many years talking to lots of people about their voices, and so I've learned a lot about why people hear voices, how the voices might manifest, the difficulties that the voices might bring in the person's life, and how to help improve things for the person. So I guess my vision for the future is that people won't need to see psychiatrists unless in the very early stage they may want a little bit of medication just to calm things down. If things are very, very frightening and overwhelming, they may need a little bit of medication. And I guess lots of the psychiatrists that I work with that are very good are much more like therapists. They work much more therapeutically. So medication will be a small part of, and they will also be thinking about people's physical health. So it's not just about trying to fix a broken brain, you know, it's about seeing a whole person, and that medication may just be a small part of what helps someone. So I've been involved with the Hearing Voices movement for about 15 years. As you know, I'm the chair of the Hearing Voices Network in England. And in England probably has one of the most well-developed networks in the world. So in England at the moment, there are about 180 Hearing Voices groups. Many groups run in the community, many groups run in hospitals, many groups run with the help of mental health professionals. We also run groups for children, young people, we run groups in prisons. So the English network is part of an international network, and there are currently about 30 countries in the world that are part of this international network across 5 continents. So there are many networks in Europe, in France, in Holland, in Denmark, and then many groups in Australia and New Zealand. And in the past, maybe 5 years, we've been doing a lot more work in America. So America is one of the places where it's been quite slow to develop because I think it's so medicalised there, that the approaches, although we just found out that we've got a big grant to develop groups in America. We've just received $250,000 to develop groups in America and to do some research around understanding more about how groups help. So the international movement is a brilliant thing. It's really exciting to be part of this international movement of people who have voices and people who want to bring about change within mental health, within society. And we meet once a year. So every year there's an international congress where people from all over the world come to meet, to share ideas, to share experiences, to share research ideas, and then we have a big party to celebrate this fantastic work that we do. So what's the benefit of going to a group? Well, I guess for a lot of people, they will have been told this is an illness, they will have been told to ignore it, and of course within society, voices are seen as a symptom of one of the most stigmatised illnesses, schizophrenia. So there's huge stigma around talking about these experiences, and many people will have become very ashamed, will have become very isolated,
and will not have had the opportunity to meet with other people. So there's something very powerful about being able to meet other people who share those experiences. Many people suddenly feel less ashamed, they feel less alone, and then people begin to share their experiences. And one of the most wonderful things that happens in a group is when people begin to help each other understand what their voices may be about. They can share coping strategies, they can ask each other really insightful questions, they can reflect back over weeks and months people's progress. So for many people it's a sense of, for the first time, feeling accepted and understood, which is what we all want as human beings. We all want to feel accepted and understood. For me that's a very basic human need. And out of, many people arrive into groups feeling very ashamed and, disempowered and in a lot of pain, and the group can be life-changing for them, in that they better understand their experiences, they make friends, they feel less ashamed, they become more empowered. So for many people it can be a life-changing experience. In terms of thinking about mutual support as a therapy or a treatment, I think that we have to be careful because why is people talking then become a kind of commodity that we then can charge for, that we need professionals to be. For me this is a very human thing, and rather than turning it into a therapy, I think we have to actually just keep it as something quite ordinary, and that you don't need to be an expert to talk to somebody about their life and their experiences. Lots of people who work within traditional psychiatry question, how do I integrate these ideas into my work? And I guess initially it may be just actually quite with small steps in actually beginning to even have a conversation with somebody about their voices. That's quite a big step, I think, and to acknowledge the reality of people's voices. So initially it may be quite small steps, but over time this way of thinking may actually replace people's way of working, because the more you go down this road of working with people and actually listening and honouring their experiences, in my experience, you then question more and more your traditional training, which I think is a good thing. So for people who don't hear voices but that are keen to get involved with the Hearing Voices Network, you're very welcome. Much of the work internationally has been a collaboration between what we would call experts by experience, so people who have the experience, and experts by profession working together to bring about the emancipation of voice hearing. So one of the things that Marius Ron, the psychiatrist who was one of the pioneers of this approach, one of the things that he talks about is, for example, thinking about slavery. I think it's quite a good comparison or analogy that when people, slave abolitionists, were trying to end slavery, it was people, black people, white people, all people working together because they believed that that was wrong. So for me, this is about a human rights issue. And I believe we all have a right to participate in bringing about change for people. I'm really delighted that this approach is coming to Spain. I think that for voice hearers, people who hear voices in Spain, it's so important that this approach is becoming better known, because I have seen
hundreds of people around the world change their lives, go from being disabled and deeply unhappy and in a lot of pain to transforming and getting their lives back. People like me and many, many people. And I think that's so important. So I'm delighted that this approach is coming to Spain. I'm delighted that there are many professionals that are interested in this. And I hope too that families will get involved, because of course part of what has made this approach so successful is the involvement of family members who have been heartbroken at seeing the impact of the traditional way of working with these experiences or not working with these experiences on their loved one. So I hope that for voice hearers, for families and for professionals, that this will inspire them and that this will bring about much needed change within mental health within Spain. I'd love to do training in Spain, yeah? Especially when it's so sunny and warm. Yeah. Bueno, esta muller maravillosa que eu a coñecín cando se fixo o congreso que se fai unha vez cada ano, no Estado español fixose por primeira vez no 2005, vale? Sí, perdón, no 2015, fixo unha vez nada máis, no 2015, vale? O sea que é algo primicia total, sí? E eu, bueno, tive unha sorte de estar nese congreso, de coñecela a ela, e a moita outra xente, e bueno, e aí estamos, como diela, pues a ver se cambiamos algo, porque o que hai é bastante desolador, ¿no? En relación a como se está. Bueno, me calo xa. Ala, fala de vos. Preguntas, comentarios, por favor. Ias falar da psicosis tamén, ti dices. Sí, pero noutra ocasión. É que teña como dúas charlas, un pouco ao feminismo e a da psicosis. A da psicosis é cando lles vou a dar a charla aos psiquiatras, porque a veces hai seminarios ou congresos de psicología que queren tratar especificamente o tema da psicosis, entón pois me vou a ir a apuntar neste tema da psicosis. E cando veño a espacios feministas, veño máis con este entendimento da discapacidade desde o punto de vista dos valores patriarcais e da diferencia con este patrón ouro, entón, non sei, non me dá moito tempo. Pero se queres facer alguma pregunta concreta, eu vos conto, pero corro o risco de tardar 10 minutos en contestar, depende da pregunta que sexa. Eu teño unha pregunta concreta. Bueno, primeiro, que me encantou a tua charla, que era maravillosa, interesantísima. Bueno, segundo, que me parece moi interesante todo o que contas, porque seguindo Historia da locura de Foucault é un constructo social, obviamente, e o que é increíble é que podamos estar como estamos nunha sociedade como a que temos. Quero dicer que isto estamos loucos por poder vivir sendo normais entre aspas, con toda a presión que temos sobre nós e sobre as mulleres. Vamos, que me parece que, en fin, que por supuestísimo que hai que reivindicar a igualdade e sobre todo a xente que está discriminada. Pero unha pregunta que ten dúas partes. A primeira é como é posible que xente con moi pouca preparación e con moi pouca reflexión, porque evidentemente é unha cousa que fallou na súa educación, non por culpa deles, sino por culpa de como é o sistema como poden afrontar este tipo de vidas nas que de verdade hai que ter moitísimas ferramentas pois para dialogar coas propias voces, por exemplo. Eu creo que non todo o mundo, se non ten ferramentas e ademais se non o ve claro, a xente que quere quitarse as voces de diante, o que non quere dialogar, non quere apropiarse dunha cosa que é súa. É que tampouco ninguén lles di que a mellor maneira de lidiar con ese problema, ¿no? Porque ao principio, mentras non se aprenda a lidiar con ele, claro que é un gran problema. Incluso hai persoas que poden chegar a suicidarse polo terror e pola angustia que lles dá e lles produce estar escutando voces. Pero que basicamente o que hai unha carencia de, mira, como que está contando Jackie, é que este enfoque, pois eso, que leva a outros países de X anos, aquí empezou no 2015, cando empezamos a facer a publicidade do Congreso, a reacción da maioría dos profesionais da saúde mental do Estado español era como, o sea, pouco menos que nos tomaban pola teoría da conspiración, ¿no? Porque falábamos de que aquilo non era unha enfermedade, é dicir, aquí
plantexas a despatoloxización por primeira vez de algo que é, o sea, a esquizofrenia como constructo é a besta, o sea, é a vaca sagrada da psiquiatría, non? Porque como que parece que todo o resto das cousas a xente podería ir tirando sin eles, non? Pero a esquizofrenia aférranse porque é como a verdadeira locura, non? É como aí, aquí non pode ninguén máis que nós podemos con este problema que é tan crónico e tal. E claro, pues ven esta muller, veño eu a decir, mire, señora, que non flipe, que hai persoas aquí que nos quitamos este rollo de encima a base de mirarlo de outra maneira diferente que vostedes nos proponían. Entonces sentimos moito que vostedes pensen que teñen aí unha enfermedade catalogada no DSM e que lle intenten arrebatar políticamente mediante un proceso, unha reivindicación de despatoloxización, que é do que estamos falando. Cando decimos, cuidado, que cando decimos que a esquizofrenia non existe como tal, o que o tipo de vivir coas voces sin medicación, ou sin ir ao psiquiatra, con grupos, ainda que ela fala que tamén hai psiquiatras que apoian, pero é moi normal e moi desexable que así sexa, pero non sempre va a ser que necesitar ese apoio. Entón, claro, é como que un proceso de reivindicación de despatoloxización sempre levanta todas as ampollas, porque lles estás quitando o pan de comer. É dicir, cando se dixo que a homosexualidade non era unha enfermedade, que houve que facer aí? Houve que facer un movimento político para arrebatarlle a linguaxe médica unha palabra e unha serie de pacientes, clientes. Vale. Ahora ninguén vai ao psiquiatra para decir que, mire, cúreme a homosexualidade. De feito, curar a homosexualidade pode estar penado pola lei e se debe de ser, non? Pero claro, nos somos os últimos en chegar a festa esta de despatoloxización, non? Temos o movimento de despatoloxización trans, tamén é outra loita, verdad? Por arrebatar iso como enfermedade, non? E nós, pois, quedamos as últimas en chegar, estamos a cola de todo, imaginados. Si non estamos a cola de todo as superlocas e superlocos, non? Que somos as persoas que hasta fai nada ainda hoxe se nos tiña aí encerradas de por vida. Ainda hai persoas que están encerradas de por vida, non? En institucións privadas por ter este determinado diagnóstico, pois imaginadvos o que supón meternos en arrebatar ese disputar, non? O sea, é como unha especie de loita titánica entre un poder saber, non? Psiquiátrico e as subalternas que estamos dicindo, mire, señor, que non? Que igual as cousas non son como ya as contaron na facultade, poden ser de moitas outras maneiras. Pódese dialogar coas voces, o sea, contestan, creo que Eu non escoito voces, personalmente non escoito voces, pero... Ela escoita voces. Sí. E ela pode dialogar con elas ou non? Sí, claro, vamos. Pero contestan as voces? Pois supoño que sí. O que suele pasar coas voces é que cando son consecuencia dun trauma, no caso dela, volvo a decir, porque o di públicamente, se buscades Jackie Dillon en internet, ides encontrar unha charla moi longa que deu na Asociación Madrileña de Saúde Mental, e ali explica de onde veñen as súas voces, que é unha historia moi dura. Entón, no seu caso, durante moitos anos, esas voces eran ecos, tanto no son como no contido, eran ecos de agresións que ela sufriu, sendo moi pequena, vale? Entón, o proceso de que esas voces deixaran de ser esos ecos desas agresións e pasaran a ser, como decía ela agora, pois agora son mis amigas, me axudan a ser mellor persoa, me dan bons consellos e tal, é como se foran os personaxes que ti tes aí, non? Que son como unha parte do teu... É como se unha parte do teu subconsciente se fixera presente en forma de personaxes que falan, que son esas voces, e esos personaxes están falando de algo que é algo moi duro, que tens que traballar, que tens que atender. Entón, no momento en que empezas a atender eso, moitas veces, cando empezas a atender, as voces se poñen super furiosas, porque están moi acomodadas, as elas as que mandan. Despois un amigo, un compañero de activismo, Nando, fala moitas veces da desobediencia, non? Da desobediencia civil contra as voces, contra a mensaxe das voces. É que, claro, parece cousa de non sei de que é dito así, non? Porque se sabe completamente pero é un diálogo interior, a parte máis difícil de ti, non? Entón, a través dese diálogo interior, ti vas transformando a relación con esas voces, vas perdendo medo, vas tomando ti o control, non? E de repente, claro, esas, pero pasa igual coas paranoias, de eso sí que vos podo falar de psicosis. Eu, cando tiña psicosis, é dicir, terror absoluto, as miñas paranoias eran terroríficas, eran
pero a medida que vou cambiando a miña relación con elas, a medida que vou exteriorizando, a medida que vou lendo, a medida que vou sendo crítica, que vou, digamos, enfrentándome a todo iso, de cada vez seguinte que tiña un brote, as paranoias, o contido iba relaxando. Aquel contido de terror máximo vai relaxando e ao final, simplemente, podes ter ata delirios, porque eu distingo entre delirio e psicosis. Un delirio é o estado mental, no que estás así como con ese pensamento líquido e esa forma que estás aí como que se che vai que interpretas a realidade de unha maneira diferente. Pois distingo psicosis é cando ese argumento, como se for unha película, cando o argumento da película é terror absoluto, ¿no? Que todo o mundo está contra ti, perdes as referencias afectivas, iso é terrible, porque de repente non te fías as persoas que queres, que sempre queres, que sempre estiveron aí, de repente as ves como enemigos. Entón, claro, aí ese é o acabose. Se de repente as túas persoas de referencia non as recoñeces como tal, estás absolutamente sola e entonces, claro, o terror e a vulnerabilidade son impresionantes. Pero claro, eso se pode revertir e leva anos. Pero sí que pode chegar un momento en que as paranoias pues, poden ser do máis inofensivas, incluso alegres, sabes? O cal, ti mesmo as recoñezas como ya que pensamento este teño, da igual, non me fai dano ningún, estou pasando ben, ninguén se está enterando, e eu fago vida normal, sabes? O que teño que facer, o resolvo, e cheguei a ese punto, ¿no? E cheguei tamén ao punto de identificar que un pensamento era delirante ou era psicótico no momento, en lugar de creerlo, o sea, identificarlo como un pensamento. No, vale, isto que estou pensando, e tamén a maneira en que teño o corpo cando penso nesto, ¿no? Esta sensación como de electricidade, como de alerta, como de tal, claro, é que isto é un pensamento delirante. Entón, a partir de que faz ese clic, de que isto é un pensamento delirante, ese pensamento empeza a perder peso, porque ti empezas a ter o control, non o pensamento sobre ti. Entón, claro, son procesos mentales como moi sutiles, ¿no? Como moi un pouco que parece de meigas, ¿no? E que, claro, levas todo esto a discurso científico non cabe por ningún lado, pero son cousas que nos están pasando, que estamos traballando as persoas reais e que nos están funcionando ben e que estamos compartindo, e por eso se montan grupos de apoio mutuo en saúde mental, que ao final é para falar destas cousas e para compartir esas estrategias, ¿no? E perdón, xa lo dixo, que si me preguntaba algo de algo. No, en realidad, bueno, pila de cosas que has dicho me interesan mucho. Yo soy de Uruguay, y milité muchos años allá en Uruguay en el campo de la salud mental, porque allá en Uruguay no había ley de salud mental, había una ley de 1936 de asistencia psicópata que lo que hacía regular los manicomios, pero no pensaba en la persona ni en la atención. Entonces, en el periodo en el 2015 más o menos entró una ley de parlamento. O sea, yo participaba de un grupo social, de una organización social, y formulamos una ley de salud mental, la presentamos al parlamento, que no fue tomada en cuenta. El mismo año entró una ley de salud mental planteada por el Estado, digamos, por el Ministro de Salud, y bueno, y se trabajó esa ley que entró por el Estado, ¿no? Bueno, pila de cuestiones, en realidad lo que se quería era cerrar los manicomios, despatologizar, dejar de hablar de trastorno mental, sino de persona usuaria, cambiar el vocabulario, que en realidad está buenísimo. Cuando tú empezaste a hablar me pareció interesante porque conocí un grupo que se llamaba Sumir, que era un grupo de usuarias, mujeres, sobre todo de salud mental, y cuando nos juntábamos con ellas empezaban hablando, porque yo soy esquizofrénica, tipo, y se paraban desde ese lugar subjetivo que era muy difícil después decirme, no, vos sos Andrea, no sos esquizofrenia, y cosas así. Entonces, está bueno eso, porque en realidad despatologizar es bastante difícil, sobre todo cuando el enfoque médico prima, y en realidad, al final, en el 2017 se aprobó la ley, en octubre del 2017, y bueno, la ley en realidad nosotros como organización social estamos en contra de la mayoría de las cosas. Sigue teniendo un enfoque médico, sigue teniendo como, bueno, varias cosas, internaciones voluntarias e involuntarias, en realidad eso no quedó bien, bueno, pila de cuestiones, pero a todo esto iba porque toda esa práctica y esa experiencia de militancia me llevó mucho a pensar en el concepto de salud mental. En realidad, bueno, tiene dos cosas. Primero, como tú decías, el tema del capitalismo, en realidad, cuando no sos productivo, tiene que ver con eso, la definición también, porque si sos inadaptado, digamos, social o algo así, tienes un problema de salud mental. Y también con la experiencia subjetiva de cómo te sentís vos. Pero hay una cosa que
siempre veía como la salud mental relacionada justamente al acceso a los derechos humanos. Y también la segunda parte de lo que quería hablar era sobre la patologización y la salud mental tipo, de las mujeres, o visto la salud mental con perspectiva de género. Porque en realidad es algo súper difícil de hacer, que no está estudiado, creo, no sé, acá en realidad conozco mucho, pero estuve como investigando también en eso, yo soy psicóloga, empecé un posgrado ya que no lo terminé, pero era sobre ese tema, y yo veía que había muy poco material académico, teórico sobre eso, y que lo poco que había siempre tenía que ver con esta doble vulneración de la mujer, todavía por ser mujer, por ser experimental. Entonces, sufría mucho más, todas las experiencias sexuales terminaban siendo desagradables, cosas así, o sea, estaba como, me costaba verle lo positivo a esa relación. Por eso también me interesaba lo que tenía escucharte un poco. Pues muy interesante también lo que estás diciendo aquí, porque los procesos de cambiar una ley, ¿no?, en cualquier país, bueno, Franco Basaglia, bueno, eso también, después se tomaba mucho la experiencia italiana y logramos que se cerraran, poner en la ley que en el 2025 no debía haber manicomios en Uruguay. Ah, qué bien. Sí, logramos eso. Pero seguirá habiendo unidades de agudos. Sí, en los hospitales generales. Aquí, Pero lo que también se empezó a hacer mucho es abrir casas de medio camino, que son casas transitorias entre el hospital y la libertad, digamos, y bueno, es lo que se ha logrado, digamos, que es mejor que, aparte del hospital psiquiátrico de Uruguay, que hay uno solo público, manicomio, está en peligro de derrumbe, como todos los manicomios están en pésimas condiciones, humedad, en invierno se bañan en agua fría, bueno, comen en viandas, a veces la comida está cruda, la verdad que es bastante feo. ¿Tú qué querías hacer? Ascendía. Perdón, non me pensei que sí. Vale, unha cousa nada máis. Temos que rematar as 8:30, entón, Vale, de intervencións, vale? Porque No. teño que escuchar esta historia. Entón, Nada. había unha muller ao foro, Sí, perdón. e logo ti. Sí, que me, claro, todo isto que se vai dicindo estábame sucedindo cousas e así que a Organización Mundial da Saúde acepta isto, pero bueno, porque dixo que iba a poñer os dereitos humanos no tema tabaco? Por que non dice a Organización Mundial da Saúde que se deberían poñer os dereitos humanos na farmacoloxía que se aplica a todas esas cousas? no entendo a pregunta. Sí. Perdón. A farmacoloxía que se lle dá a todo, non sei o que se Sí, dá, as pero persoas con diagnóstico sí. psiquiátrico. e normalmente se dice non se pode estigmatizar a xente, pero eu coñezo xente que esa medicación os estigmatiza totalmente. Claro. O sea, tú ves a persona ir pola rúa que non se tienen que. Bueno, pon os dereitos humanos no tabaco, pero ponos nesa farmacoloxía que debe de ser un negocio, que ese é o problema. O problema é o negocio das farmacolóxicas cuyos agentes, os psiquiatras e todos estes que non teñen, bueno, os que pasa como co profesorado. Cheguei tarde e lamento non tamén escoitaba, eu tamén fui profesora de secundaria, non estou xubilada, non? Pero é verdad, hai como un cansancio no traballo a veces que é terrorífico, non? Eu creo que os psiquiatras o deben de acusar moito. É dicir, un cansancio que perxudica a quen vai a aprender ou a quen vai a curarse dunha maneira total. Eu creo que moitos psiquiatras son auténticos expendedores de fármacos, eu penso, que jamás se paran a nada, que é como unha rutina o traballo deles, pero claro, o traballo deles non é calquera traballo, e se non lles gusta o traballo, esa, dentro das carreiras médicas, esa sí que tiña que ser vocacional. Digo eu. E é horroroso, eu estuve lendo algo, outro día un libro
deste italiano Cipriano non sei que. Precisamente agora hai un outro conto me chamado parece que tiña o seguinte, que se titula o manicomio, el manicomio farmacológico. Es decir, desde que Basalla logrou... Sí, o manicomio químico, pode ser? No, manicomio farmacológico, algo así, ¿no? Ese teño un hábito, creo que lo leí, fue guardado. Pásame. No, perdón. No, solamente unha cuestión. Gracias. Se ti pensas que realmente desde os anos 70 que houve un tipo de visibilidade para este tipo de problemas psiquiátricos que incluso se romantizaban de esta maneira, ¿no? Porque había estudios moi potentes que levaron a incluso a películas, a novelas, ou se retrazar, case que estaba como normalizado, se consideraba como un problema da sociedade. E eu penso que agora mesmo non será que estamos un pouco a tapar, pero que realmente as enfermedades mentais quizáis as que están consideradas como máis levaderas ou máis superficiais, máis leves, a ansiedade e a depresión. Non pensas que realmente o que se está a facer un pouco é tapar máis que agora mesmo desestigmatizar? Penso, podemos sobre todo as redes sociais, que parece que todos estamos obligados a ser moi felices. A ver, hai unha ideoloxía de non queixarte. De non queixarte fora do... O sea, toda esta ideoloxía, por un lado, do pensamento positivo e das persoas tóxicas, cando tives unha revista de 3 al 4 que alerta das persoas tóxicas, a veces podemos pensar as persoas tóxicas son as que te fan mal, non as que te manipulan, pero por outro lado están dicindo tamén que as persoas tóxicas son as que se queixan, as que se mostran vulnerables, as que te buscan para que les axudes. A eso lle chaman persoas tóxicas. Entón, o que están xenerando é unha especie de psicología colectiva onde ti deixes de lado as persoas que se queixen moito, que non sonrían moito. As persoas que non sonrían moito non molan, non? Te quitan enerxía. E necesitas toda a enerxía porque a enerxía necesita exprimirte. Entón, tienes que estar con enerxía. Entón, para iso podes ir a yoga, podes ir a facer mindfulness, para retroalimentarte, estar sempre con esa enerxía, pero que non veña xente a darte a brasa e a quitarte esa enerxía con os problemas. Con iso, con iso que están facendo é que impiden porque claro, a mí me encanta analizar os discursos en xeral e todos os que teñen coa psiquiatría, coa psicología, xa son vou coa espada da Reyes, flash, e digo, claro, este é el chiringuito, aquí o que están impedindo son as redes afectivas, porque as redes afectivas se fortalecen na vulnerabilidade, non? Compartir a vulnerabilidade, este de Wonderful y por ahí te va, ¿no? Y luego te revistas de psicología, la mente es maravillosa, todo este rollo, que parecen así muy... Y después, por otro lado, está, que se me perdí, incluso, que é moi sangrante, incluso hai algúns psiquiatras que agora incluso se están vendo interpelados porque hai certo movimento por a nosa parte, hai algúns psiquiatras que lle aconsellan, isto foi desde sempre, que lle aconsellan aos seus pacientes que non se relacionen con persoas que tengan tamén problemas, sabes? Porque, claro, lles pode facer mal. E que é outra maneira de impedir que se establezan redes afectivas. É super perverso, pero como non tenes un pouco de chip crítico activado, tragas con todo. Sobre todo porque son figuras de autoridade psicológica, de autoridade moral, que se dicen como tal, ¿no? E entón, te poden colar calquer historia ou temas de xénero, que vayas ao psicólogo que diga, bueno, a ver, te arreglaras un poquito, ¿no? Sí, claro, es que, mujer, non sei, tú tens que revelarte, ou busca parella, non? Porque igual se buscas parella, te vas a sentir menos sola, menos deprimida. Non, hai, o sea, son cuidados onde son autoridade con moito poder sobre a vida das persoas en particular, que van aí moi vulnerables, non? Buscando unha axuda, buscando unha solución, o sea, que te poden vender moitas fotos. E van moi dirixidas a, non vos xuntedes entre vos, que aquí xa estou eu para decir o que os vai sentar ben, a parte das pastillas, claro. Ao final, a estrategia do capitalismo é como teletraballo, a illa, e así non tes xente coa que conversar. E bueno, un placer,
maravillosa, interesantísima, espero que podas volver para profundizar máis. E logo tamén me permito un consello, un artigo que limos fai 2 semanas, Terapia versus Política, se metedes un artigo maravilloso, e logo unha novela que ti máis eu falamos moito, que é El viaje a la locura de Kate Millett. Para o verano é maravilloso. Así que moitísimas gracias e seguimos.